eu xa tocaba gaita antes de ser luthier. Aprendi no instituto Redondela e bueno, gustaba o tema da música e acabando o COU, é dicir, o último do instituto no meu tempo, tiña que tomar unha decisión do que iba a facer. A xente da miña xeración todos queríamos estudiar biología, todos íbamos a facer biología, os homes biología. Pero non tiña moi claro a miña saída profesional, é dicir, por onde iba a tirar. Na casa somos bastante artistas todos, así digo, artistas teño un irmán que fai teatro, que se dedica ao teatro, teño outro irmán que é diseñador gráfico, autodidacta ademais. A vena artística tamén, eu tocaba gaita, entonces xa daquela xa tocaba algo por aí, tiña un grupo. A finales dos 80, en Vigo, na Universidade Popular de Vigo, fixeron un traballo discográfico tamén con diapositivas, daquelas non había cosas digitais e se facían as diapositivas, era un libro así, era un cuaderno de vinilos e diapositivas, no que explicaban os instrumentos tradicionais. E además chegou un momento que o señor Corral, o Antón Corral, que era o director de todo eso, dixo na presentación: estes instrumentos facémolos aquí en Vigo, na Universidade Popular. E saltou unha chispa. E dixen, pois eu quero ir a eso. E botei 4 anos ali con Corral. Entrei e hasta hoxe levo 30 desde o ano, o taller como tal feito por min desde o ano 93. 32 anos. E estou aquí, todo o mundo me decía, ti faz instrumentos, sí, e de que vives? E de que traballas? E dice, pois de que vou a traballar, facer instrumentos. Eu xa formei a xente. Meu sobriño, cando tiña 16 anos, viu por aquí. Meu sobriño pola parte política, Iago. E ten un obradoiro aquí en Recesende, en Cacheiras. El fai zanfonas e fai percusión. Hai relevo xeracional. Ahora acabamos de facer unha asociación de luthiers en Galicia, a nivel nacional, de toda Galicia. Porque ademais dos que facemos instrumentos tradicionais, estamos que fan instrumentos antigos, os que fan violís, os luthiers de cordas que fan guitarras. É unha pasada a cantidad de xente que ahora mesmo somos unha potencia en construcción de instrumentos. Se colles a miña casa, un compás, nun mapa, e faz un radio de 10 kilómetros, sobre 20 talleres de artesáns. E cando salín dali, sabía facer unha gaita, pero había técnicas que despois, afortunadamente, me informei por fora eu sempre digo que sempre estou estudiando algo novo. Ahora estou estudiando como funciona unha dulzaina, porque me encargaron unha dulzaina e estou estudiando, leo o que hai, busco, antes eran nas bibliotecas, ahora nas redes localizas volúmenes e cousas. Sempre estamos adaptándonos ao que hai. Para mí un avance grande que tuvimos foron as brocas de aire. Pero brocas de aire non quere decir que as inventáramos nós. As brocas de aire usábanse na Segunda Guerra Mundial para facer os cañóns e todo eso. Simplemente é unha broca que desafoga cun aire comprimido. Entón, salen os furados moito máis limpos e máis centrados, porque buscan autocentre. Sigo facendo no torno, a man, pero con ese tipo de brocas, por exemplo. Eso para mí foi un avance terrible. Utilizar a torreta do torno. Eu cando aprendín non usábamos a torreta do torno, pero se tiña que mecanizar unhas anillas de plata. A man é un desastre. Nadie se lle ocurre mecanizar o metal a man. Hai que mecanizar. É dicir, é a man, pero a pulso. Non sei se entendedes como traballa. Eu traballo con unha gubia, na que torno dali, por exemplo, que é no que torno os punteiros, teño un soporte e coa gubia o tallo a man. Gira a peza e eu a fago a man. A mí gusta moito facer réplicas de instrumentos antigos. Que pasa? Que eso non me pide moitas cousas deso. Fago oboes, fago fagots, fago flautas traversos barrocos, traversos renacentistas, pero teño moi pouco clientela deso.
fago porque, se dicir, por que faz? Porque podo. E me gusta. Porque o bonito que ten é que, ademais de ser o meu oficio, é a miña afición.